Fálase, lo que se fala en praza.gal. Hola, despois dos primeiros 10 episodios do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, fixemos unha pequenísima pausa cadrando cos festivos da Semana Santa, pero aquí estamos de volta xa. Como antes desa pausa, imos seguir buscando que este espazo sexa unha paréntese no medio do ruido. Programa para máis contexto que a última hora, para máis explicación que ese ruido que está por todas partes. Se falamos de contexto, estes días en Galicia o contexto é o inminente cambio na presidencia da Xunta. Alberto Núñez Feijóo disponse a dimitir para dedicarse a tempo completo a liderar o PP, e, como xa sabes, quen vai ser aclamado como sucesor no partido agás sorpresa mayúscula, tamén no goberno galego, vai ser Alfonso Rueda. Quixemos saber como están vivindo este tempo de mudanzas os grupos da actual oposición parlamentaria. Hai un par de semanas entrevistamos a Valentín González Formoso, o secretario xeral do PSDG, e agora vimos de falar coa portavoz nacional do BNG, con Ana Pontón. Eu son David Lombao, en este undécimo episodio do Fálase imos repasar algo do que nos contou Pontón en entrevista con Praza.gal. Por que pensa que o país está nun cambio de ciclo político máis alado cambio de cara no PP, e por que, dende aí xa un tempo, mantén que o bloque pode estar en condicións de gobernar. Lo que se fala en praza.gal. En praza.gal, tedes enteira unha entrevista na que comezamos preguntando a Ana Pontón se agora, coa marcha de Feijóo e con Rueda herdando a presidencia, o BNG ve máis doado ou máis difícil un posible cambio político en Galicia. Para a portavoz nacional do Bloque, ese cambio está en marcha xa. Ela di que está en marcha dende as eleccións de 2020, aínda que o PP as volvese a gañar por maioría absoluta. En Galicia estamos nun cambio de ciclo, pero ese cambio de ciclo xa empezou nas pasadas eleccións autonómicas, onde claramente se situou BNG como alternativa para poder darlle un cambio a este país. E o que estamos vendo é, pues, neste momento, o fin de ciclo do Partido Popular e un novo donde nos estamos preparando para poder liderar o país e darlle unha alternativa de futuros galegos e as galegas, porque o certo é que o balance que nos deixan estos anos de goberno do Partido Popular é un balance no que Galiza vai a menos en poboación, en emprego, en industria, nos nosos sectores productivos, nos servizos públicos, e o que necesitamos con claridade é iniciar unha nova etapa que lle dé a esperanza aos galegos e as galegas frente ao desastre que nos está deixando o Partido Popular. A ver, a quen diga que calquera forza política que está na oposición aspira a gobernar, que iso é algo que vai, digamos, por defecto. Por iso lle pedimos a Pontón que concretase que é o que cambiou, se é que cambiou algo, dende que o BNG explicitou que volvera a Xunta liderar o goberno galego, concretamente, é o seu obxectivo estratégico. Ela di que renunciar á hexemonía sería tanto como renunciar a mellorar o país, e apunta tamén algunhas das claves que din ter identificadas, sinaladas para lograrlo. Para o nacionalismo, ser unha forza política hexemónica é un obxectivo desde o noso nacemento. Non tería razón de ser, non? Sería renunciar a darlle un futuro mellor a este país. E o que nos estamos pues, constatando que hai unha maioría social en Galiza que está esgotada, non, destos anos de goberno do Partido Popular, e que temos que ser capaces de que esa maioría siga aumentando, medre nas urnas e traballar con amplitude de onda. Esta foi unha das reflexións que xurdiu na última Asamblea Nacional do BNG, a que relixiu na Coruña o pasado ano a Pontón como portavoz nacional. Cabe deducir daquela que no pasado o Bloque non aspiraba a gañar. Preguntamos yo tamén, isto é o que nos dixo. Non son moito de mirar para atrás, nin creo que ninguén se presente para perder. O que está claro é que nos presentámonos cun proxecto para gañar emprego, para gañar futuro, para gañar servizos públicos, para gañar un autogoberno máis forte, para gañar máis dignidade para a nosa cultura, para a nosa lingua. O BNG, non, realmente a forza política que máis se parece aos galegos e ás galegas. Somos xente humilde, xente traballadora, xente que defende o noso, xente que o único que pretendemos é construir un futuro mellor, e nese espello dos galegos e das galegas é donde nos temos que mirar, avanzar e traballar man a man con eles. Todas estas reflexións, este mapa político que traza Ana Pontón e que traza a dirección do BNG, chegan en vésperas dun novo ciclo electoral, que se todo vai por orde, se todo vai
cando toca, digamos, tería como primeira parada as eleccións municipais do derradeiro domingo de maio de 2023. Naquela Asamblea Nacional do BNG asomaba tamén a vontade de renovar algúns dos cartéis electorais municipais, e por iso tamén lle preguntamos a Pontón. A portavoz nacional do Bloque dinos que esa será unha decisión da militancia nas diferentes comarcas, nas diferentes localidades, pero xunto a iso deixa outro comentario que pode ser relevante. Di que a formación soberanista tira un aspecto importante das súas experiencias de gobernos municipais, a importancia da xestión. Para min hai dous elementos que definen, non, a o que está, o que a capacidade que ten o BNG. O primeiro é a capacidade para transformar en positivo e mellorar a vida das persoas, e iso é unha marca de identidade da nosa acción de goberno. E o segundo é unha boa xestión, porque a veces hai xente, non, que lle denosta a xestión, non, que parece algo burocrático, e sin embargo creo que a xestión é fundamental para poder convertir en realidade as túas ideas, e aí temos unha experiencia na que creo que tamén ese bo facer e esa boa xestión se podería trasladar á Xunta, que insisto, falase moito da, non, da gran xestión que fixo este goberno galego, pero cando vamos aos datos desminten con totalidade. O maior síntoma pode ser que os que nos din que non hai que deixar a deber, pois triplicaran a débeda pública de Galiza nestos últimos 13 anos. Xestionar, precisamente, sería o que lle tocaría ao BNG, en particular, a esquerda en xeral, a todo o goberno, no caso de que o Partido Popular perda a maioría absoluta, e se xa posible confeccionar en Galicia unha maioría alternativa á da dereita, a que leva gobernando xa máis dunha década seguida. Un dos asuntos que ese eventual novo goberno tería que xestionar, sí ou sí, é o que coñecemos como transición ecolóxica ou transición enerxética, é dicir, pasar do carbón, dos combustibles que contaminan tanto a outro tipo de enerxías renovables. Na entrevista, que podedes ler enteira, xa sabedes, en praza.gal, Pontón di estar convencida de que Galicia non só ten que asumir ese cambio estrutural, como todo mundo, senón que mesmo pode sair beneficiada por él. Me la di que con propostas como a constitución, por exemplo, dunha empresa pública de enerxía. En ese punto, preguntámoslle, que papel xoga a enerxía eólica nese futuro enerxético de Galicia? Porque o certo é que está vendo controversia e o BNG está participando desa controversia. A enerxía eólica é unha enerxía de futuro, está claro, pero que o problema é o modelo. E aquí o que estamos vendo é que se sigue con un modelo depredador ao servizo dos grandes lobbies enerxéticos e onde Galiza produce o que outros queren, necesitan consumir. Pues é un modelo que non ten sentido se non deixa un retorno económico no país, e nos dixemos eólica sí, pero non ao servizo dos consellos de administración do lobby enerxético, sino ao servizo do país. E para iso hai que ter cuidado do medio ambiente, porque non se poden poñer en calquer sitio. Hai que respetar a xente que vive no medio rural, porque non se pode, non, poñer en risco a produción de alimentos ou a pesca, non, nas nosas costas, e hai que facelo con un modelo que permita que o retorno xenere emprego e riqueza no país. Tedes estas e todas as respostas que nos deu Ana Pontón na entrevista que publicamos en praza.gal, onde seguimos con moita atención as mudanzas que veñen e onde continuaremos, xa sabedes, buscando as voces que lles dan contexto. Do que se fala en praza.gal. Cidades, as andorinhas, é que são rainhas, a voar as linhas da liberdade. Eu quero tirar as pés do chão, quero voar daqui para fora, ir embora de avião e só voltar um dia. No fala, se repasamos o que se fala en praza.gal, pero como sabedes tamén nos gusta seguir moi de cerca o que se fala en 20, en 20.praza.gal. E despois destas dúas semanas de pausa, a verdade é que se fala de moitas cousas, e ademais 20 foi a moitos sitios, ou a varios sitios, aproveitando os festivos, a primavera, as temperaturas máis agradables, e a que xa había gañas de ir saindo, a verdade. María Yáñez, directora de 20, moi boas. Hola, moi boas. Pois sí, creo que entre que estamos aí nese segundo cabodano do primeiro desconfinamento, que xa eso, fora mascarilla, xa empeza aí a ferver todo, pois 20 tamén lle ferve, tamén estivemos en lugares, coa idea eso tamén de cada vez sair máis das pantallas e poder contar o que pasa desde os sitios nos que sucede. Un dos sitios dos que non podíamos faltar foi o Carballo Interplay,
que se celebrou hai dúas semanas, na semana previa a Semana Santa, e donde, bueno, pasaron ali varias cousas. De algunhas delas xa demos conta previamente en 20, como foi dese décimo aniversario de Angélica e Roberta, a serie de Sonia Méndez e Sandra Lesta, tamén fundadoras do Carballo Interplay, e que foi como das primeiras webseries que se fixeron aquí. Entón, bueno, facemos un pouco ese recordo, porque ali tamén se celebraron o Carballo Interplay eses 10 anos, pero estivemos ali co Café Derby tamén. O Café Derby fixo ali un encontro, pues eso, con creadoras e creadores de contido, de que están agora, pues, traballando, estaba Alonso Mario, estaba Malva, estaba Berto, xente que xa como que vella coñecida tanto do Café Derby como de 20 na Rede, outras seccións nosas, pues aí fixeron un live, un podcast en directo, que non se pode escoitar en podcast, pero sí que se pode ver en YouTube, e convidamos vos a que vexades en YouTube. E ademais, no Café Derby desta semana, que se sí que podedes escoitar en podcast, a Nico, Carme e Adri fixeron unha tertulia desta vez con Belén Puime, que é a creadora de Pringadas, a webserie que se presentou no Carballo Interplay porque foi a gañadora o ano pasado do Premio Mellor Proxecto en Galego. Bueno, a serie que promete contar as miserias de tres estudantes universitarias en Compostela. Podemos decir a Girls Compostelana da Xeración Z ou algo así, bueno, e que arrasou, que a xeña se poderá ver nas pantallas. Primeiro van facer unha xera en directo, e bueno, todos os secretos desa serie xa os conta Belén Puime no podcast desta semana. Pois entrades en 20.praza.gal e des ver que hai moitos temas viaxeiros, moito 20 en sitios, que era algo que estábamos desexando recuperar, e que foi os ollos e os ouvidos de 20 en varios deses sitios foi Analiste. Moi boas. Moi boas. Un dos sitios os que nos levache en 20, Ana, estes días foi o Porto, que é o sitio onde moitos galegos e moitas galegas sempre volvemos, en este caso, pois, cun roteiro en 24 horas, pero con moitos fíos para seguir durante moito máis de 24 horas. Sí, xa me dixeron os meus amigos que fora demasiado ambiciosa con este roteiro, que se alguén quere seguir o meu ritmo, que igual acaba derreado ese día, no Porto. Pero bueno, é que o Porto ten moitísimas cousas que ver. Pregunteille, de feito, aos meus amigos por que íamos nos a Porto, que é unha pregunta que me fixo María cando pensamos en facer isto. Un pouco por resumir, para nós, que somos de Vigo, a maioría dos meus amigos dos que estou falando neste caso, ir a Porto é estar na casa, pero á vez abrir unha ventá e estar en Londres. É un sitio onde podemos facer un montón de cousas que de alguna forma sí que poderíamos facer en Vigo, pero por outro lado non é o mesmo. Sei que non me estou explicando absolutamente nada, pero creo que quen pasara unha fin de semana no Porto pode chegar a entender isto, sobre todo se xa chega a algún deses sitios que comentamos aí nese roteiro. E non todos son cousas alternativas, por suposto. Creo que apuntaba por aí ir a sitios como a Casa da Música, onde hai a maioría, os mellores concertos de clásica agora mesmo do norte de Portugal están na Casa da Música, así que tampouco é que sexa moi alternativo que digamos, pero sí que falamos de cousas alternativas como a Rúa de Miguel Bombarda, que penso que xa a maioría das que van moito por Porto coñecen, pero que por moito que vayas, porque eu aseguro vos que sempre arrastro a todo mundo que ven comigo Porto a talí, sempre hai cousas distintas porque non paran de cambiar os locais, non para de cambiar a xente que está ali. É certo que a universidade no Porto sí que se nota que ferve, como antes se notaba en Compostela e agora xa non tanto. De feito, vimos como unha especie de batalla de turnos cando estivemos ali, interpretacións musicais, en plan batalla de galos, pero batalla de tunas, ali na praza da universidade, o sea, con mogollón de xente mirando, de xente portuense e xente turista, porque ao final temos que reivindicarnos tamén como turistas no Porto, porque ao final é o que somos, e ali estábamos como turistas mirando os tunos, unha absoluta maravilla. Cortádeme se queredes, No, estábamos abrallados coa batalla de turnos, que como de gallos, pero con bandurrias. Pois, sabes que se poñen a cantar os acapelas, esos, na rúa, pois entón cada un cantaba
unha canción diferente. E eu acheguei-me ali a un rapaz e pregunteille, e polo que entendín era como unha especie de eso, de concurso entre eles. Pois, ademais de tunos, ademais de música clásica tamén, pois, perderse pola Sedofeita, Santa Catarina, ir ver a estación de San Bento, pastéis de nata, imprescindibles, non? Para que non fose o Porto algunha vez, unha guía de pistas por onde comezar e de perderse. Claro, a mí non me podes mandar ao Porto sen volver co maleteiro cheo de pastéis de nata, o sea, isto é un básico na miña vida. E non traio máis porque caducan, senón, pero bueno, sí que hai que pasar por Sao Bento, porque ademais de que un montón de historias comezan nesa estación, agora está restaurada, recén restaurada, é unha das poucas cousas que está como rematada na cidade do Porto nestes intres, porque se vas agora está absolutamente levantada, é un sitio magnífico para ir a mirar obras, por outro lado, porque poucas veces podemos ver unhas obras do metro como a bestialidade que están facendo no Porto, que ademais están sempre, como o tema do marketing en Portugal se traballa moi ben, todas as obras están tapiadas con mensaxes como o metro date liberdade, non teñas saudade por estas obras porque cando remate o metro isto vai ser increíble, bueno, todo este tipo de mensaxes con neóns, rosas, vermellos, azuis, todo isto está nas obras do metro do Porto. En Vigo, cando fan obras, pois non é así, a verdade. Entón, bueno, tamén é algo notable. Pois xa vemos que no Porto prometenlles o metro, como non lo prometían aquí, pero ademais fano, cousa que é unha diferenza importante. En 20, podedes ler esa guía para un roteiro de 24 horas ou máis polo Porto, pero antes de viaxar o Porto, Ana, houve outro evento máis ao norte, no que tamén estiveches, que engancha co hype que estamos vivindo, que non é outro que o das Tanxugueiras, quinda segue. Pois sí, conscientes de que era un evento histórico, porque era un concerto de tres rapazas que fan música tradicional en galego, por moito que lle dean o seu toque, que enchan o hall do Auditorio Mar de Vigo, que, bueno, dentro das súas dimensións, eran 1.300 persoas, claramente, para o meu parecer, era un acontecemento histórico. Ver a tantísima xente, ademais, facendo cola contenta para entrar, todo o mundo expectante, moi expectante, familias con nenos pequenos, eu no concerto estaba al lado dun pai cunha nena no colo que incluso botou unha soneca nun momento do concerto, despois volveu a despertar feliz porque as rapazas seguían ali no escenario, o sea, momentos de concertos como que éramos 1.300 persoas, pero tranquilamente podería parecer que estábamos nun concerto de 300, porque a calidez que conseguen elas coa xente é algo que hai que velo en persoa para entendelo. Pois unha crónica dese concerto te de la podela ler en 20, vimos que as Tanxugueiras xa sospeitábamos que non eran flor dun día, que o hype eurovisivo era moito máis que o hype eurovisivo, a verá que non descubrí agora, pero que veñan para quedar, xa advertían, e efectivamente é así, 20 en sitios, con moito que ver, tamén, María, máis alá de viaxar, tamén un descubrimento musical, que é o de Breogán Xague. Nosotros tuvimos a suerte de recoger este rumor impresionante, que tiene el fondo adecuado del rugir de las olas en un día de temporal. Xa que, efectivamente, un gran descubrimento que nos chegou da fornada de promoción de novas músicas en galego que nos está traendo de volta a Regueifa 2.0 no seu regreso
a escena como curador ou plataforma na que dar a coñecer a artistas que se autoeditan, que agora son moitas e moitos. Bueno, entrando en Arregueifa podemos informarnos e coñecer todo sobre estes novos músicos. E chamonos moito este proxecto de Breogán Xague, que é un vigués do 99, creo, o sea, en Z Millennial, pero de verdade, e que vive en Suecia. E desde ali fixo un disco que mestura, bueno, sí, un álbum que mestura hip hop con música así reivindicativa, con, bueno, non sei, hai quen di que o novo Emilio José, polo tipo de letras e o tipo de texturas e de sons que manexa, pero claro, adaptado aos tempos de agora, é moi interesante. Sacou un lyric video, un vídeo destes con letras que sacamos en primicia hai uns días en 20, que vos convido a todo que vexades, porque, bueno, eu creo que Breogán Xague, que non ninguén sabe de onde saiu, pero de repente apareceu, pues igual das grandes revelacións deste ano. Estes días tamén en 20, recén saído do forno, temos o Lab Careixa, que promete experimentación escénica cos códigos da mocidade, un proxecto con 5 artistas, un laboratorio de experimentación teatral e unhas cantas pistas tamén en 20 para o que está por vir. Sí, un proxecto que impulsa a Deputación da Coruña, que está comisariado por Sergio Marei, de quen xa falamos en 20 hai un par de anos, casi. Bueno, artista multidisciplinar que fai, tanto fai diseño de roupa como é un dos responsables da Galería Solaina en Lugo e de moitos máis proxectos, pois el coordinou esta residencia, foi como unha residencia artística, a principios de marzo xuntaron a 5 artistas que non tiñan que ver a priori co do mundo do teatro, tamén moi novos, de menos de 30 anos, e puxéronos a traballar na adaptación dunha peza teatral, dun texto teatral de Luisa Villalta, e abordalo cada un de súa disciplina, desde a súa experiencia artística, o resultado é unha obra que se chama Tribuna, unha obra escénica performance, destas cousas que de agora que non se poden clasificar moi ben, haberá que vela, para ver en que consiste, e a oportunidade para vela este sábado, en 2 pases pola mañá e a mediodía, no propio Pazo de Mariñán. Que entre en 20, bueno, Ana falou con Sergio Marei e con dos artistas, e bueno, aí temos unha pequena reportaxe, e máis, pois eso, as instruccións para conseguir ese acceso privilexiado para ver a estrea de Tribuna. Pois xa escoitades, xa vedes tamén en 20 que efectivamente está todo fervendo, no segundo aniversario de empezar a sair, toca sair, non sei se en Borbotóns, non? Toca sair en xa con outra alegría tamén, nada de agora tamén, sen máscaras, entón pois veñen días e semanas interesantes e seguirámolo lendo e vendo en 20. María Yáñez, analista, moitas grazas como sempre. Grazas, hasta logo. Moito que ver, moito que escoitar, moitos sitios os que ir da man de 20, e moito do que se fala tamén en praza.gal. Chegamos así, o remate deste undécimo falase, e como sempre agradecemos vos moito a compaña e que vos interesase. Se sodes socias ou socios de Praza, pois agradecémolo aínda máis. Se non os sodes, podedes pasar por praza.gal/faitedepraza, praza.gal/faitedepraza. Tedes este, todos os episodios do Fálase en praza.gal, en iVoox, en Google Podcast, en Apple Podcast e en Podgalego. Ata o vindeiro.